Bueno, en principio sí, non? Hai algún futbolista con algunha molestia, pero bueno, que pensamos que van a chegar a tempo para o fin de semana, entonces, si estes futbolistas chegan, estamos todos disponibles. As miñas foi de sorpresa de que aguantara os 90 minutos tan ben, non? Incluso comentei con ele ao final do partido, non era o que tiñamos pensado, non? Bueno, ver si nos daba unha hora boa de partido. Bueno, despois un pouco como se puxo, fixo ele o gol, bueno, esa xogada do penalti no minuto 84, bueno, xa vimos que aí estaba para terminar o partido, e el mismo me comentou ao día seguinte que se atopara mellor do pensado, non? Eu creo que é unha moi boa noticia, bueno, que foi unha decisión que tomamos sobre o partido, non? Que como sempre hai que analizar ben, non, como chegan as derrotas. A min outro día o que menos me gustou foi o primeiro tempo, porque bueno, non se ceñiu o que nos buscábamos, pero creo que no segundo conseguimos igualar moito o partido, ainda que pensamos con ese gol en contra, pois o empatamos pronto, volvemos a recibir o segundo gol, que tamén foi un mazazo despois de tan pouco tempo do noso empate, volvimos a ter opción para empatalo faltando 5 minutos para o final, e despois é certo que acaba con un 3 un pouco enganoso, non? Non porque non crean esa situación, sino un pouco porque despois do penalti estábamos un pouco xa a desesperada e chegou ese terceiro gol. Bueno, foi uns golpes duros en pouco tempo, pero creo que o equipo no segundo tempo competiu ben, non? Unha semana un poquinho especial por estas festividades, bueno, por estes días festivos, pero non afectou, non? Creo que vin ao equipo traballar ben, bueno, sempre comentamos, non? Un pouco máis tristes no inicio da semana, pero en segundo hai que buscar a ilusión do partido que tes por diante e de traballar xa para encaralo o mellor posible. Pois é difícil de saber, non? Primeiro porque é un equipo que leva os 6 partidos ganados na casa sin encaixar. Así que, si pensas que sin facer gol eres capaz de deixar a portería a cero nun equipo que, repito, que está ganando todo na casa, bueno, podese dar, pero é complicado. Si pensas que de momento non encaixaron, pero que si ti lle fas gol para eles é unha situación diferente, sobre todo se te pos por diante, pois o mellor o idóneo, non? Bueno, creo que o que sabemos é que vamos a un campo onde o rival se encontra moi a gusto, moi forte, que fai moitas cousas ben, e que tes que dar un nivel moi alto, non? Moi alto para poder gañar en Guijuelo. Eu creo que é un equipo que mezcla unha boa presión con bo fútbol, con futbolistas dinámicos, con profundidade por fora, bueno, un equipo que ten moi claro ademais a idea de xogo, que executa moi ben, e sobre todo, bueno, que está nunha dinámica como local que sempre che dá, bueno, pois ese plus, non? Para afrontar cada partido. É un bloque, repito, moi equilibrado en todas as súas liñas e que sabe moi ben o que xoga. Primeiro temos que ter claro onde queremos explotar as debilidades que as ten o Guijuelo, como as temos todos, non? É certo que tal vez agora menos, ou resaltan menos por eses números defensivos que levan, pero, bueno, tendo personalidade para, cando te encontras con un equipo que a nivel defensivo é tan forte, ou que está nun momento tan bo, pois ter esa personalidade para saber como atacar, para non renunciar ao ataque, para buscar situaciones nas que eles, bueno, os fagamos dudar, non? Mais que a mellor outros rivales, e que pensen que diante vai un equipo que lle pode facer dano, non? Eu creo que temos que ter unha mentalidade forte, agresiva, me refiro a agresiva no xogo tamén, e a ser ambiciosos, non? A pensar que ali é moi difícil, ou ir xa vencidos de antemán. Eso sí que non me gustaría no meu equipo. Hai que ter personalidade para saber que é un campo difícil, pero que temos que ir a por os 3 puntos como se fora calquer outro sitio, sabendo que é un equipo que está a moi bo nivel. Bueno, me chama a atención os números defensivos, non? Solo 6 goles nas jornadas que van, e creo que 3 foron en Zamora, é dicir, os outros 3 goles hai que repartilos no resto de partidos. Pois está claro que ten unha seguridade defensiva de deixar a portería a cero moitísimos partidos, non? E iso chama a atención nunha categoría na que sabemos que todo o mundo é capaz de xerarche ocasións de gol, e que eles encaixaran tan pouco, non? Bueno, ese dato todavía, se o queremos resaltar máis, non encaixar na casa a estas alturas, pois tamén é importante. E se sumamos un partido de Copa do Rei contra o Deportivo da Coruña, que tampouco encaixou, sería un máis todavía. Sí, é un partido que temos que estar concentradísimos desde o inicio, creo que como en todos os partidos, non? Decir que un tes que estar máis concentrado con outro creo que non é de bo equipo, decir, hai que salir
moi concentrados, sabendo que un equipo que na casa non viviu encaixar, polo tanto non viviu ir por detrás no marcador, que temos que leválos a un partido diferente ao que están acostumbrados a xogar ali, que non é sinxelo, pero que o temos que intentar. Bueno, a partir de aí ir medrando no partido, competindo ben, habrá momentos máis complicados, pero facendo sufrir tamén, non creo que en isto do fútbol valgas ir solo a especular ou a pensar en non encaixar e non facerlle dano ao rival, non? Creo que esa é a mentalidade importante que temos que levar. Claro, hasta ahora na casa non viviron nunca, non encaixaron nunca, bueno, non acobardarnos por esos datos, non? Conocémolos, sabemos por qué, analizamos por qué eses números, pero tamén analizamos por qué podemos facer que eses números cambien, non? E aí creo que é onde temos que incidirnos. Bueno, igual é un equipo que alterna, non vai moi arriba na presión, pero sí que fai, bueno, que se coloca moito, ten un posicionamento plegado, un pouco máis de espera para, bueno, presionar ben e roubar, pero tamén un equipo que combina ben. Bueno, para nós creo que sempre estamos moito máis cómodos cando temos o dominio do partido a través do balón ou cando atacamos moito, cando somos capaces de meter a un equipo en campo propio. Creo que estamos máis cómodos que especulando, non? Vamos a ver se somos capaces de facelo tamén ali. Sí, adiantouse ás 5 da tarde, creo que eles estaban un pouco pendientes de se España se clasificaba no Mundial, bueno, poder, en función do horario posible dese partido, pois modificar o seu, ou non ser así, pois adiantaron para as 5, un poquinho máis cómodo, non? Xogar algo antes que xogar moi tarde para a volta. Sí, a ver, para nós, polo menos a min este tipo de partidos, e así yo dixen ao plantel, creo que teñen que ser motivantes, non? Que non podes ter medo, ter un excesivo respeto, non? Sabemos que estamos ante un gran rival, repito outra vez como local espectacular, pero a min esas cousas o que me fan é motivar na competición, non? Buscar pois ese máis alá, non? É dicir, se nadie o fixo, ser os primeiros capaces de facelo, e creo que eso é como temos que viaxar alá.